Forestal, me parece que forestal. É suelo de protección forestal, se non me equivoco. Que se permita. Sí. Sei boa resposta. Sí, dalle. Digo eu a resposta. Porque hai unha directiva europea transposta ao ordenamento xurídico do Estado español que dice que as enerxías renovables son de interés superior. Iso quere dicir que se poden instalar en calquer tipo de terreo. Sin que o terreo cambie o uso, sin que o propio terreo cambie, que ese é o máis fascinante. Se ti pos un parque eólico no medio do monte, e o monte sigue sendo monte, ten eólicos, en vez de trepinos. Varias cuestións para ver se nos aclaramos. O primeiro é o da auga. Canta auga, de onde se vai traer, como, de que maneira, e cuánta se vai verter e en que condicións. E quizá hai un problema serio ca auga, que é de toda a línea. Xa non é unha cuestión de nitratos, senón que é unha cuestión de bacterias resistentes a antibióticos. En colo das plantas. E se se sigue por arriba, chegas a salvo. Estas plantas tamén producen bacterias, e non todas son boas. Primeira cuestión. Segunda, é posible sacar os datos que eles den no balance enerxético, é dicir, cuánta enerxía consumen e cuánta enerxía producen. Porque se resulta que tampouco é sustentable, pues estamos fora de todo. E outra cuestión, eses círculos que pintastes vos, evidentemente, son os círculos de máis afectación. Por riba de todo chega. E hai xente que vive aí neses lugares. Eu entendo que, claro, eles miran a pirámide de población e aquí que temos maiores de 55 anos e pensionistas. Estes teñen dúas opcións. O morrer ou sacar. Quen vai contestar? Hoxe a casa de cada un desa xente solamente ten un valor económico. Bueno, eso dixen eu da casa da miña avó. Evidentemente, ese valor económico reduce a prácticamente cero, porque aí non vai vivir nadie a curar o cheiro que son produce. Se aí non vive sendo de cuál vai ser o valor das parcelas, de todas esas parcelas que collen, porque o Bernardo dice que a engañarín non hai problema, porque o problema é en casa loba, teño máis que hacer aquí. A situación da auga va aquí tamén para aí, que aí está o arno, Pero aí colle Paulimia, máis ben. E despois, según como son problemas. Porque o vento non te importa. E como sopre para lá, pois tamén vai dar un xeirume por lá. Tarda máis. Que repercusións económicas vai ter por os directamente propietarios dos lugares máis cercanos a esa planta no valor das súas casas e no valor das súas terras. É o capital da xente. A ver, eu xa vos dixen o primeiro que vos dixen. En Lugo, estaba a 150 metros da casa da miña avoa, temos lá alugada, e xa sabíamos o que iba a pasar, se iba para ali a planta. Lóxicamente, a ver quen se vai meter a boca do lobo, non? Eso non fai falta explicalo. Despois, enerxéticamente seguramente é o menor problema que ten, porque sí que o balance ha de ser positivo. Non se pode facer porque non nos din. Bueno, non nos din tal, pero seguramente ha de ser positivo, senón non a facían. E despois, que era a primeira pregunta que decías? A cantidad de fluentes. A cantidad de fluentes, sí. A cantidad de fluentes... Bueno, unha cousa, o consumo de auga son eso, en torno a 4 millóns de litros de auga, digamos de auga limpa, para que nos entendamos, vale? Eso é moito, é pouco, pois depende, porque 4 millóns de litros de auga, pensade que comparado con Altri é nada, porque Altri consumía 40 millóns de litros de auga a día, joder, o sea, a ver se nos entendemos, non? Pero o problema non é tanto a auga que vaya a usar, que é un problema, evidentemente, aí falan de un pozo, como esas augas que teñen que sacar. O sea, porque isto ten unha parte sólida que iría en forma de pellets, vale? Eso é unha cousa, tería o biometano que xa marcha polo tubo do gas, é listo, pero despois ten esa parte líquida que é moi potente
e que les dicen que eso vai valer, en concreto son, teño aquí o dato, mira, 33.791.000 toneladas ano de fertilizante líquido. Vale, e iso o que dicen é que vai ser fertilizante líquido, pero eso era o que en Lugo iba a ir ao río, e a Confederación dixo que non podía ir. Vale. Iso convidaron o do regadío para meter na nosa balsa e cruzar o próximo. E iso non o convidaron a comunidade de Grandes. O dentro de Xurí, pero claro. Pero a idea tiene que era, o sea, tendéndonos o favor, meterlo na nosa balsa e que nos mascaramos. Claro, pero fíxate que aí entramos outra vez na mesma dinámica que falábamos ao principio. Por eso o sinalaba eu. O tema dos nitratos. Porque, claro, si tú metes, si tú estás aquí falando de que hai un problema de nitratos, que van a ter que tomar medidas dunha vez que non levan tomado, decía golpe en 5 anos, non. Non, moitos máis. Moitos máis, que isto se leva avisando desde fai moito tempo, non? Vale, entonces, o que non che van permitir, ou estamos todos mal na cabeza, que é posible, ou non digo que non, é que collas esa auga que ten moitos nitratos, porque ademais concentras os nitratos nesa auga e nos pellets, e a uses para pegar un sitio onde dices que está contaminado por nitratos. É que parece que pegarse contra a parede, non? É que, por eso decíamos nós, a min polo menos é do que máis me chamou a atención do proxecto. O sea, que digan que eso se vai poder usar como fertilizante nunha zona que de partida é unha puñetera barbaridade. A nós denunciaron, porque estaban quitando agua nunha balsa, aí na Pedra Alta, e había 2 ciclos de gasol por arriba, e denunciaron contaminamos a liña, canto máis esta xente, non ten que iso todo. Xa. Iso tengo que parar. Un pouco vendo o que dixo Lino, que ni no aire ni no agua vai en círculos concéntricos, así. Hai alguén que pode indicar nun mapa aquí onde vai o aire normalmente dende ali, onde van Bueno, sí, augas dende ali? Sí, eso pode facer. Sí, de feito no proxecto está recollido. Sí. Voucho dicir de memoria, pero creo que Era o que falaba aí, que sobre todo aquí, incluso máis problemas teríanos esta zona. cara Sandías. Cara Zaragoza e cara Sandías, cara Corda. A denominación, o sea, a dirección... O vento dominante, De aquí a aquí. o sea, O aire vai ser... a zona máis a nivel vento, teóricamente, polo menos polo vento dominante que hai nesta zona, a zona máis comprometida sería Piñeira, a zona de Sandías, para que nos entendamos, non? Correría máis cara Sandías que cara ao propio Xunqueira. E as augas son os canales retroactivos. As augas que como teóricamente non as van verter, joder, entendes? É que o intríngulis desto é que en Lugo sabíase que as augas iban ir ao Miño, porque iban un regato que salía de cousas e iba ao Miño. Pero que aquí as augas non se sabe onde van ir, porque como non se verten, que son fertilizantes e van a non se sabe onde, claro, que aí está o intríngulis do... Se van as leiras, van os canales, se van os canales, van ao Limia, van aos conchas, xa, pero... E se xa estamos para que nos declaren zona vulnerable por nitritos, que temos as Xa. augas contaminadas, temos que cobrar agua para beber, a beber. Xa, pero eles poden dicir que non se van votar aquí, que se van votar na mezquita. Sí, nos ponen para ir ahorita, non? Que aí van ganando. A viabilidade energética, non? Ao final estas plantas, unha planta tan grande, 140.000 toneladas de cousas mortas ou de desterros ou lo que sexa, non van a sair aquí. A mi camión. Entón, ao final son plantas que dependen dos combustibles fósiles. Biogás, venir, non sei que. Eu non sei o balance final como queda, non? Pero se vai gastar moito diésel, moito combustible e traer aquí as cousas. Depois hai un tema que os purís, se non ven directamente, os purís se suelen juntarse nunha balsa, donde sea, e normalmente o 75% do metano disponible vaise antes de poder usar, queda un 25%. Despois, incluso, cando o metano se comercialice, pues tamén produce unhas emisións. Entonces,
estéticamente é máis que sospeitoso, vamos a decir, non? E no outro que dicías de canto vale a tua casa, despois de que te poñan un cheiro, unha merda aí ao lado, non é só eso, non é só que vale a casa da xente que está preso, non? Canto vale o territorio, canto vale para proxectos de turismo que hasta por aquí, proxectos de cousas sostenibles, de Santiago. O territorio perde moito valor. Hai un apunte, facendo unha conta rápida, ainda que hai aquí xente especialista en transporte, serían como 10.000 camións ao ano, que habría que mover só para traer, mas despois para sacar, claro. Perdón, me ha hecho una subvención que digo de Sareaos. E esta tamén. a ver, estas plantas, a ver, para que nos entendamos, por que hai tanta prisa de facer estas plantas ahora todas xuntas? A ver, por as subvencións. Isto vai ligado todo aos PERTES estes que hai, ligados aos fondos europeos. Por iso ahora están todos poñéndose en marcha, porque isto, se non hai subvención, que non de usarlos. non hai viabilidade. Entendedes o tema? O sea, en boa medida fanse porque hai subvención. Se non chegaba a subvención, xa nin se plantexan facelo, claro. Que a segunda pregunta de eso es si el Camino de Santiago puede representar un vía de ataque a esto de Alcochete. Sí, pero tú pensas que foron capaces de disfrazar Altri, cuidado, que está a 2 kilómetros do Camiño de Santiago, e eso, con todos os respetos, comparado con isto, digo, en volumen, xa non digo en capacidade de contaminación, non? Digo, en volumen, aquelo tiña unha chimenea que sería a máis grande de Galicia, ou a segunda máis grande de Galicia, ahora, e decían que la pintaban de verde e que era cojonuda para el camino, o sea que esto, vamos, hostia, hasta lle pintan o santo encima, vamos. Algo así como descoñecemento total de en que punto está. Si xa metraron as terras, si xa está isto como que adiantabas antes que había que 3 semanas de alegacións, ou que había 3 semanas de alegacións, porque xa fai unha semana... Hai varias fases, Pero xa está como isto en marcha. A ver, isto saliu, e corríxesme golpe, isto saliu no DOGA, vale? Entonces, isto ainda ten que pasar un montón de filtros. Que pasa? Que é certo que as terras están comprometidas, pero como estuveron en moitos outros sitios, vale? Nos, na zona de Armariz, pasou tamén, vale? Na zona do outro lado do río tamén pasou e as terras estaban comprometidas. Que pasa? Que les fanche un precontrato donde che pon que se non consiguen todas as terras, quedan nada, non? Entonces, aquí, a nós díxosenos no noso grupo de que as terras aquí xa estaban comprometidas, pero iso non significa que iso vai a ir adiante, porque aínda ten que pasar os filtros de medio ambiente, bueno, todo o impacto medioambiental, ten que pasar moitos filtros, non? Isto saliu no DOGA e agora está en período de exposición de 30 días naturais, non laborables, donde se poden facer as alegacións, non? E iso é unha pata que nós temos aí aínda pendente, que nesta semana nos presentamos no Parlamento para que ese período se aumente, por o menos, porque a documentación non estuvo disponible hasta onte pola tarde, non? Entonces, polo menos, esos días que non estuvo disponible, que se aumente para poder presentar o período de alegacións. Evidentemente non temos resposta, vale? Pero sí que hai unha cousa que íbamos a decir no final, pero xa que sale agora, pois, nos vamos a preparar un modelo de alegacións e calquera que queira facer alegacións, a partir da semana que ven, máis ou menos, vamos a ter ese modelo para que a xente que queira facelo e non sepa como, pois axudarlle a facelo e ter un modelo tipo, non? Respecto a estas alegacións, hai unha cousa moi importante con esta tramitación deste tipo de plantas dende fai 2 anos para aquí. O que non presenta alegacións nesta primeira fase queda excluído. Non pode alegar na segunda, porque vai haber unha segunda fase de exposición pública, posiblemente dentro de 8 meses, 6 meses. Se non presentas alegación agora, non che piden. É máis, ti presentala agora, e ainda que non che teñan en conta, van che pedir que te legitimes. Por que usted é afectado pola planta? Se iso pasa, imos ter un documento tamén para que todos poidan legitimar. Pois porque vivo cerca, porque son cidadán galego e teño dereito a dicir que se fai que a miña terra, cousas así. Bueno, con esto prazo sí que hai unha dúbida, non? Desde as asociacións ecologistas da línea, consulta esta mañá, e dixéronos que
se vai activar o prazo no momento en que volva a estar Desde onte. Onte. esta mañá non estaba. Sí, onte estaba, onte pola tarde estaba. Antes todos un auxiliar administrativo e dixen nos próximos días estará o proceso, non? Pues únicamente que o descolgaron outra vez. Entón, non sei se este é o proxecto que finalmente vai estar. Bueno, a ver, se o cambio. Boa observación. Entón, unha vez que este aberto a todo o público, non só os colectivos ecologistas que estén aí en ese período de consulta, empezar a contar... Sí, un mes ese, lo que decimos. Hai que moverse. Sí. O que se mova é xa un primeiro paso. As asociacións ecologistas dentro da nosa posibilidade trataremos de movernos. Pero, bueno, é un papel. Que al ser terras comprometidas non significa nada. Non temos experiencia en outras estructuras, non significa nada. Que no proxecto digan que esta é unha zona onde non vai haber oposición, eso veremos. Entón, bueno, A mí gustaríame que lle darades os fociños con eso, sinceramente. Eu veñemos a axudar. está ben. Simplemente por ampliar un pouco o foco. O contexto é que hai unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que di que as aguas da línea poden incluir determinados tipos de campos, tapar aí unha das persoas que levou adiante esa demanda, e o contexto é que están apurados por dar unha solución a eso. Non sei se o bloque fai a lectura de que nos van vender estas plantas como solución para eso. Xa fixemos. Hai que decirlo que isto non é unha solución para eso, non por eso. Que por eso tamén, porque diste, sino porque aquí prodúcense o equivalente a unha poboación de 2 millóns de persoas. E a Sociedade Galega de Historia Natural. E con 4 plantas, con 15 plantas, non se pode xestionar eso. Pero que se pos plantas, van por máis granxas. É unha solución para hai un efecto chamado. É baixar a carga gandeira. Ese é o fondo do problema. Entón, evidentemente van tratar de vender isto como unha solución e eles sempre buscan negocio na merda. E ao final consiguen crear máis plantas, crear máis granxas, o problema crece, pero o negocio sigue funcionando. Unha boa observación. Ese é o contexto. Despois xa remato. Dúas cousas que me parecen, vamos, que esté ao lado da cepa de... Eso é unha barbaridade. Este proxecto caxe xa. Que non vai pasar no primeiro. É como... Hai que pelexar. Bueno, hai que pelexar. No, pero o problema é que non está... Mira, claro. O quitas a cepa ou pos a planta. No, sí. No, pero o problema diso é que eu en Allariz teño experiencia que é unha barbaridade, non? Que ao mellor che marcan a Q100 ou a Q500 en zonas donde, home, nin nos 20 anos que levo vivindo ali, nos 50 ou 60 que ten de correr xente maior, chegou a auga. E iso está na Q100, vale? E, sin embargo, hai unha casa, os que sodes de Allariz, que está indo para Vilariño detrás do convento, a Vilariño, hai unha regata que ven de arriba. E fixeron, eu decía, pero como cojones lle deron licencia para facer esta casa? Porque está encima do regato. Además, quedan os arquitectos de Xinzo. Está ali. E eu dicía, é imposible que xa fixeran aquí. Pero que vas ao mapa de Confederación Hidrográfica e non hai auga ali. Entón, permitiron. Non está. No, está en zona Edras, o que vos decía antes, pero non en zona inundable. Entón, eso, realmente inúndase, sí, pero non aparece no papel, co cual legalmente... É como se pos patrocinar un pilar en riba do café. Vale. Non pasa ninguna. Vale, mirade, e unha cousa do que decías que sí que me parece importante, que na páxina 320 do proxecto fai unha afirmación, que é porque o proxecto fixeron fai uns meses, vale? Porque din que non está en zona vulnerable a nitratos. Iso sí que é un dato tamén. Porque, ao mellor, cando fixeron o proxecto non estaba ainda en zona vulnerable a nitratos, ou se por eso esa planta está en zona vulnerable a nitratos. Bueno, sí, pero está. Guillermo, David, hablaron conmigo aquí del barrio, pero mandounos pa aquí, desgraciados. E eu falei por propietario de terrenos e eu dixen que estaba, pois, eso, dentro do pueblo, e era o sitio prioritario. E os propietarios negaron ser de
E por iso, pero é que o que me sorprende é a rapidez, porque desto fai un mes ou menos un mes. É dicir, que non mes, é un proxecto feito, non? No, xa está. No, o proxecto estaba feito. No, este proxecto, eu contei no principio, este proxecto leva dormido máis dun ano, vale? Este proxecto de feito, Eiquín Xunqueira ten un informe favorable da arquitecta por a situación, vale? E isto sale no proxecto, porque saliu dentro da documentación toda que hai no proxecto, hai un informe favorable por parte da arquitecta, da técnico do Concello, que a situación é favorable, onde está, vale? É un proxecto que leva dormido todo este tempo, porque o informe favorable é de febreiro do 2024, entón isto xa se presentou antes, por iso... Moi dormido non estuvo, se o febreiro é un informe de arquitecto. Alba presentó que convertido todo tamén directamente no canal da línea, por lo que se protestou daquelas de negocio diferente por concentración rural. Depois foi o que dixeron eles, trataron de dar máis explicacións. Non chegaron ao acuerdo, entón volveron a plantear non as mesmas fincas que plantearon a primeira vez, senón nas do lado. E para solucionar o problema dos residuos, almacenar en balsas se van a transportar en camiones. Eso es algo. Si no se va a transportar, sabemos todos que va a acabar el tema. No, me claro. Pero, quen queira ver os máis estamos, pues fala. Quen queira ver, pues eso. A ver, o tema é o que dicíamos ao principio, non? Estas plantas de biogás foron declaradas proxectos estratégicos, entonces, como temos esa planta de Sarreaos aí, donde pasa o gasoduto por o noso concello, estas empresas todas que hai, que non hai só estas dúas, hai un cento de empresas. Solo no Concello de Xunqueira da Ambía hai máis de 30 empresas que presentaron pregunta de se podían instalar ou de quen son esas fincas, non? E todo é cerca do gasoduto xa existente hoxe, non? Entonces, quero dicir, claro, viñeron fai un par de meses, bueno, fai un par de meses viñeron onda nós tamén, a Armariz, o sea, andan desesperados. Unhas son asturianas, outras andaluzas, outros... Hai un cento de empresas interesadas nestes porque ao final é un caramelo, Había unha empresa que vendeu a idea por 1 millón de euros, o sea, é que claro... Xa che digo que se miras o proxecto vas ver que fan a comparativa, o que pasa que esas comparativas xa sabes que podes facela para que che salga ben ou todo o contrario ou ao revés. Entón fan a comparativa entre Vilar de Barrio e Xunqueira e dicen que sale mellor colocado Xunqueira, que suerte, premio para facela aquí. A ver, eu supoño que son fincas particulares, claro, son fincas grandes. Entón non as conseguiron. E só lles valía esa localización, porque por abaixo está a zona cepa, pequenita, e o resto... Tiñas tío o... Ten que deixar distancia das granxas, según parece. No, distancia... distancia... Mira... Sí, das granxas sí. A ver, aí hai un tema que falaba tamén golpeantes, que parece mentira, pero en Castela e León, que tamén goberna o PP, sí que fixeron unha legislación máis restrictiva en canto a distancias. Sí que marcan uns mínimos e incluso que, lóxicamente, en función das toneladas que vai manexar a instalación, maior distancia, parece o lóxico, non? E, sin embargo, aquí, a política da Xunta é deixar facer. Non... No, pero eles decían que a distancia das granxas é a misma que de granxas. Sí, as granxas sí. Ao final, se utilizan purís, eu non podo montar unha granxa a 500 metros, eso sí. É lógico que a planta non pode montar. A granxa sí, o que non hai a distancia xa a vivendas. Curiosamente. Sí. E entón só llevar esta película, Mira, alternativa 2. Alternativa 1 en Xunqueira, alternativa 2, que eles fan a valoración no proxecto de que esa é máis mala, era en Vilar de Barrio, ali arriba. Tamén xusto no límite da cepa, claro. Simplemente unha reflexión, non? Eso pues agradecemos esta información, porque no hablo de Carnalogo, pues, como ustedes estamos poniendo para esto, intentando documentarnos esto que menos se estudia. Pues simplemente unha reflexión, porque esto, pues está claro que, desde o meu punto de vista, pues é un negocio para alguna xente que a mellor non é para os que estamos aquí. Non nos foi claro de eso que é así. Entón, que pasa? Que isto vai a estar movéndose de un lado para outro, pues está aquí, estuvo, bueno, está en Carnaloba, está en outros sitios,
Entón, eu penso que o importante é, pero sobre todo nos terrenos, non? Na cesión dos terrenos. Entón, o que a decisión que fago é que, sí, os puntos que toquen, pois que antes de tomar unha decisión, realmente teñamos toda a información, non? Porque é para mí fundamental ter toda a información para poder tomar decisión. Entón, cando tomamos unha decisión de ceder un terreno, que non sabemos exactamente para qué, pois a mí non me parece correcto. E por outro lado, sobre todo, un proyecto como este, que non lle afecta só a esos dos terrenos, sino que nos afectan a todos os que temos, os que vivimos nun entorno amplio como acabado de comentar. De feito, claro, nós somos un pobo máis acosado. Que tes zona industrial? Enteramos, o 20 de agosto, que había proxectado unha na Brandera. Pero que vimos firmas para enterrar. Sí, non estes allá. Anos pasados, Sala da Brandera. Bastantes asignaturas. A semana pasada, ao principio dixeronlle que por riba da 52, nos balazos, cerca da Ida. Somos o máis acosados. E agora, se fala de Brandera, penso que os caminos pasarán por Carnolo. Sí, o señor Gavilanes ten que pensar no sentido de que si as carreteras, a actividade do Concello, o mellor se lle pode afectar nisso. Non un concello que sexa do rico. Non sei, eu tamén oí outro día de que se pode meter no parque empresarial. Parque empresarial que proxecta de Mercador. Sí, ese era. De feito, cando a alcaldesa de San Díaz digo que había un parque empresarial de Mercador, a Concepción Méndez Cándara fixo un recurso por secretario de San Díaz para decir que non querían o parque empresarial aí ao lado porque o saneamento non se sabía. Eu puxen en contacto con a alcalde de Santiago, dixo que estudiaría o tema, eu consegui información aí na Chusaraya de Zaragoza, que está en el lugar. Eu só sei que este señor foi moi ben, este señor Golpe. non falou de unha chimenea para queimar o rancho de sí. non se falou de choiva ácida aquí, cando vemos ao lado de Asturias, ao lado de Sarreaos, todas queimadas en arroz, non se falou de choiva, falouse de ácida. Non. É un problema que están aí no plan interno. Non se falou de que nun momento o core estaba interesado, incluso a desconfío porque se está como en nada. Eso sexa un proxecto para non manda doido. No, pero eso es denegado. Eso denegado. Sandach, non era explicado de Sandach. E durante as 3 por aquí, cando foron queimadas as vacas, es que le falou de coche. E non imaginemos cando queimou o resto. Eu non diré que isto que pode meter dentro do parque empresarial. Que non empresa de enerxía non va. O problema é que non van a solucionar o problema do vivín. Non me vai ser difícil. Xa para rematar eu, quería dicir que un proxecto destas características pues ten que ser transparente, cada un temos que decidir por nós, pero que non podemos permitir un proxecto que nos afecta, pois con esta amplitud de tantos vecinos, non podemos permitir que se vecine entre unha docena de personas, que teñen os terrenos, e además que teñemos que votar. Por tanto, creo que ten que haber transparencia, e cando teñamos toda a información, pues sobre todo que decidiremos, temos que decir sí ou non, pero sempre con toda a información diante, e nunca intentando non engañar aos vecinos como están facendo os que teñen por aquí a Moi ben dito. Pois, moitas gracias, José. Eu creo que con esa reflexión podemos ir pechando isto. É certo que non falamos de moitísimas cousas, pero é que senón estaríamos aquí, e que hai xente que veu xusto de traballar e estaríamos aquí hasta as 3 da mañá ou hasta 2 días, non? Eu teño fame. Eu creo que este home ven desde casi Ferrol, así que bueno, eu creo que agora podemos ir pechando. Isto non significa que o pechemos aquí, que o cerremos aquí. Nos demos este primeiro paso porque creíamos que a información era necesaria. Igual non a demos toda porque teríamos que estar moitísimo tempo
e intentámoslo acortar o máximo posible, aínda así levamos bastante tempo aquí, por eso nós estamos aquí para dar a información que vos necesitedes, vale? E que nós mesmos necesitamos, porque eu tamén vivo aquí, outros vivimos aquí ao lado, entonces eu creo que a información é necesaria. Isto non é de estar en pro, en contra ou de tal, senón de saber a información, de saber que nos queren proxectar aquí e cales son os pasos que podemos dar, non? E que outras alternativas hai, porque se nos dicen esta é a única alternativa que hai ante o problema que hai na Limia, pois ao mellor, eu que sei, hai que tomar outras decisións, pero é que hai outras alternativas, non? E hoxe vímolas. Entonces, se fora necesario, nos ampliamos esta información, estamos aquí para escoitarvos, para ver as necesidades que hai, pedídenolo. Hai moitos pasos que se poden ir dando agora. Nos, na zona de Armariz, creamos un grupo de WhatsApp donde nos intentamos estar informándonos de todo o que vai pasando. Claro, e a raíz de crearse ese grupo de WhatsApp e ter esa información, pois non se venderon esas fincas, non? Entonces, bueno, eso é un paso que se pode ir dando, e despois o outro paso que é tamén bastante importante, que é as alegacións das que falábamos, non? Calquer persoa que queira facer alegacións e que non sepa como, nós estamos aquí para axudar, e a partir de mediados da semana que ven terémolas disponibles, entonces contactainos. Non sepamos que o proxecto é ese, claro. Claro, entendemos que o proxecto é ese, vale. Onte sí que estuvo, porque Eric decía que hoxe non estaba. Onte estaba disponible porque levamos todos os días entrando a diferentes horas, e onte a tarde estaba, vale. Entonces, se ese é o proxecto, a mediados da semana que ven teremos as alegacións disponibles para que a xente as poida presentar. Vale. As? Pois me contactades con calquer persoa de... Eso se moverase. A ver, aí sí que... Igual que a convocatoria. Eu pola experiencia de Lugo, pola experiencia que tuvemos en Lugo, porque sabedes que eu estaba en Allariz, estuve en todo momento informado, o tema dos grupos de WhatsApp funciona moi ben. E incluso aí se poden colgar as cousas que vayan surgindo, as cousas que vayan surgindo, e eu tamén vos digo que no grupo de Lugo, outro día pasaba a Sonia tamén, moitísimos vídeos, e podedes buscar nas redes sociais, porque tristemente, sobre todo estas macrogranxas, sí que hai sitios onde dicen que eses pequenos modelos funcionan, pero sobre todo destas macroproxectos de biogás, é que hai 50.000 vídeos cortados de 50.000 alcaldes por aí adiante no resto do territorio español, explicando os problemas que teñen e como lles foron surdindo, e bueno, que ao principio, digamos que lles venderon a moto, pero despois viron que o que había era o que había.